Ola a todos. Este é un tutorial para aprender a usar a ferramenta Canva, que nos permite facer pósters en formato digital. Hai que registrarse co correo de, ou do Instituto do IESMAS ou co noso Gmail. Tamén se o permite facer con, coas conta, coa conta de Facebook. Eu como xa teño Unha conta creada, vou acceder a ela. Eh, unha vez que temos a conta creada, moitas veces por defecto presentanos un vídeo tutorial. Mm, nos imos escoller, ten distintos formatos, son paneis de traballo. Eh, está moi encaminhado ás redes sociais, se vos fixades, ten para elaborar unha portada do Facebook, imaxe para blog eh, nos ten presentacións tamén nos imos escoller o formato póster eh, a segunda pantalla que nos aparece xa é eh, o nos, a nosa área de traballo eh, se vos fixades presenta distintos deseños hai que estar atentos a escoller un que non coste nada eh, nos escolleremos primeiramente como fondo eh, unha cor gratuita que prefiramos, unha lisa, eh, por exemplo, o verde. E aquí nos sai o noso panel de traballo principal que poder, o que poderemos engadir novas páxinas. Eh, nesta barra de ferramentas pois atopamos ademais dos fondos eh, os elementos de texto, por exemplo. Eh, que nos permite en distintos formatos, eh o máis sinxelo, vexamos, eh temos aquí eh podemos escribir, editar. Eh podemoslo mover, mover, mover polo póster, resitualo. Eh permítenos tamén o cambio de, de letra, o tipo de fonte, non? o tamaño. É unha ferramenta moi intuitiva que tedes que explorar. Xa nos puxo por defecto aquí o título do noso póster. E, e, que máis nos permite facer Canva? Permítenos, por exemplo, utilizar marcos e formas, ilustracións, mm, vexamos, eh, distintos tipos aquí, poderíamos coller por exemplo, un marco para situar unha imaxe, despois, tamén nos deixa editalo, e vamos a ver, por exemplo, Permítenos engadir imaxes, non? Eh, que podemos coller mm, do noso ordenador. Imos coller, por exemplo, eu xa teño aquí varias imaxes collidas, eh, que daríenos deste xeito. Eh, volvamos, ten ademais ilustracións, en elementos, pechamos aquí, se decidimos coller ilustracións para decorar, ten un número infinito de ilustracións, a que máis nos guste, temáticas de todo tipo. Sempre tentamos coller unha, pois, gratuita, non? Que tam, ao mesmo tempo son, imaginaos que queremos decorar con unha imaxe destas, eh, a propia imaxe nos permite editar tamén as cores eh, vamos a poñer este desta cor eh, así, ah, por exemplo Temos a, podemos utilizar a ferramenta de paleta de cores e demais agrandala e is... ben eh, imaginamos que queremos poñer algo máis de letra, outro tipo de letra. Eh, vamos poñer aquí. Eh, 2016. ¿no? Podemos situar aquí. Podemos baixalo, colocalo. Né? ¿no? É moi intuitiva. Tedes que explorar o que vos permite porque podemos quedar xeñal. Os pósters, podemos seguir engadindo páxinas, despois exportarémo podese borrar, podemos modificar, subir e baixar a orde do póster e para exportalo facemos público o deseño e damos a descargar descargámosla como imaxe como poderemos descargala como en formato JPG ou PNG e danos a descargas nun arquivo zip comprimido. Nos temos que abrilo e eh, eh, guardalo nun cartafol do noso ordenador. Moitas grazas a todos para irnos. Guardámoslo. Imos á ferramenta. Esaímos. Gracias.